Así, con música, comezaba onte unha tarde de regueifas. Foi na casa da xuventude de Chantada. Bieito Lobariñas e Josiño da Teixeira xa teñen estado na Vila do Asma, pero desta vez a sesión tiña un nome curioso, Regueifas co Xordo e o Caco. Comezamos por saber cal é o motivo deste título. Os que teñen así algunhas canas recordarán as películas do Xordo e o Flaco, non? E entonces, pois bueno, aquí nin tan xordo nin tan flaco, pero si medio xordo e este medio caco, entón dixen, bueno, pois nada, vamos a aproveitar o nome destes actores que, e bueno, tamén somos cine, o xordo e o flaco, que quede claro, tamén. As cousas están a ver. O de que somos o xordo e o caco xa o irades vendo ao longo da regueifa. Porque, bueno, a capacidade auditiva do que vos fala é gran cousa. Entón, de aí veo o nome do dúo. As regueifas parecen sinxelas, pero como para todo hai que valer. Por iso, co ensaio non o é todo para poder ser regueifeiro. Está claro que algo hai que levar dentro. Porque o de improvisar é un arte que xa di a palabra, é no momento, non? Danse cursos, danse tal, obradoiros para formar xente, e si fórmala da nosa estrutura, da forma que facemos, pero depois aí xa está a chispa de cada un, a rapidez mental e todo eso, que é o que hai que levar dentro. Sí, eu creo que, vamos, sobre a pregunta que faz, eu penso que sí, que con algunhas cualidades, pois de alguma maneira tens que nacer. Porque, bueno, eu creo que co que me gusta o fútbol eu podría entrenar as 24 horas do día, que seguro que nin nos meus mellores tempos podía, pois non sei, igualar a Messi, por poñer un exemplo. Está claro que tens que nacer con algunhas cualidades, uns nacen con unhas, outras nacen con outras, e hai algúns que parece que non nacemos con ninguna, pero bueno, aquelo que pois de alguma maneira se che dá, hai que ter un poquinho de retranca, como decía Josiño, hai que ter axilidade mental para tratar de combinar as coplas e para tratar de, bueno, pues, de conseguir a rima axeitada e sobre todo conseguir pues, que a xente pues, que sonría, se ría ou se carcajee incluso cando é o caso. Ou tiren tomates. Hai de todo para todos. Un arte que grazas a xente como a Josiño e Bieito segue moi viva, pero que non é recibida de igual maneira en todos os lados. Aquí en Chantada, moitas grazas por a vosa asistencia, xa para empezar. O sea, temos estado en sitios donde bueno, pues non hai tanta xente como nos encontramos aquí hoxe nesta sala. Temos actuado para 5 personas. Sí, sí, sí. Así que hoxe un aforo máximo. E a veces incluso para ninguna. Temos actuado entre nós. Sí, ¿eh? E temos casa aí a película e, bueno, pues a veces cando xurde, porque a regueifa como todo, como arte espontánea que é, pois donde máis presta e donde mellor un se atopa, polo menos de principio, pois é nun hábitat normal e que non este rebuscado, que non este buscado. Entón, é distinto, bueno, pois, por exemplo, ahora mismo estamos aquí, sabedes, nunha sala moi informal, pero é distinto cando chegas, por exemplo, pois a Chantada mismo, pero que en vez de ser aquí, pois fora no Salón de Actos do Concello, por exemplo, e que te encontras ali, pois eso, 40 personas así. Entonces un pouco como escoitei decir a unha vez a Carlos Blanco, que parece que chega a salir o pobo, entras no bar a tomar un vaso antes de empezar e parece que está todo o mundo cos brazos cruzados, veña a ti, a ver, faino rir. Non? Pese aos éxitos que poda ter en cada sitio, non se pode negar que a regueifa debe ser protexida e divulgala ao máximo, xa que forma parte do noso patrimonio, e ben pode ser unha maneira máis que axeitada de pasar o tempo. Deixámolos cunha mostra do ben que se pode pasar nunha tarde de regueifas. Palladita mía, terra, Cristo, chamanlle Toucinho. Chamanlle así, Toucinho, eso é mentira pura. Porque si tocades duro, é todo musculatura. Iso é unha pasada que non vos pareza mala, e solo ten un defecto que ten unha abdominal. Unha abdominal, querido, non é unha abdominal. Todo isto que mirades, patrimonio nacional. Patrimonio nacional, a verdade, a punto de Dios. Que vas con el tío, que tamén la con congelos.